Geografía co profe Iñaki, o efecto invernadoiro. O efecto invernadoiro se produce porque a Terra retén máis calor. Como retén máis calor? Vedes aquí, non? A atmósfera, o Sol emite raios que baten contra a Terra, non? Dan lugar contra a Terra, chega os raios, e a Terra reflexa, isto chamamos albedo. Distintos territorios teñen distinto albedo, non é o mesmo albedo do xeo, co albedo dunha masa forestal, co albedo dun deserto. Dicir, devolven ao espacio distinta cantidade de radiación, o cal distinta cantidade de calor. Ben, ao chocar ese calor, esa radiación solar contra a Terra, rebótase unha parte se retén e unha parte se rebota. E en principio vai hacia o espacio exterior, pero os gases de efecto invernadoiro provocan que se quede e volva hacia a Terra, co cal manteña esa temperatura. Cantos máis gases de efecto invernadoiro teñamos, máis retención de calor vai ocurrir. E esos gases de efecto invernadoiro, xa dixemos, proveñen da nosa actividade, proveñen dese aumento do CO2 e do metano a base das nosas actividades. Eso vai a provocar o efecto invernadoiro.